Bueno, vamos a dar comezo. Bo día a todos e a todas. Comezamos sesión plenaria, pleno ordinario, sendo 29 de maio ás 9:01 horas. Antes de dar comezo aos puntos do día, creo que estou obrigado a mencionar, a falar sobre a ausencia dos exconcelleiros do Partido Popular. Os plenos ordinarios establecense ao primeiro do mandato e neste caso, pola celebración de Santa Rita, decidimos mandar un escrito aos membros da oposición con 3 semanas, se non me engano, de anterioridade. O escrito indicaba esa celebración, damoslle libre aos traballadores municipales e parece que sentou mal porque nin nos puseron outro día, nin valoraron outro día, o cal o escrito indicaba eso tamén, que indicaran eles un día para celebrar este pleno. Non quero facer moita sangre porque eles non están presentes aquí, non teñen como defenderse, pero sí moita xente que está aquí con nós, das 20 e pico persoas que están aquí con nós, creo que non teñen memoria selectiva. No caso da oposición, creo que sí teñen memoria selectiva, porque ao largo dos últimos 20 anos hubo casos, pode corroboralos a concelleira, que foi concelleira no ano 2015, tamén Patricia, hubo casos que se cambiaron os plenos dun día para outro. Entonces, sin consultar. A mí sí que me parece unha falta de respeto a esas personas, 2.321 votantes desta agrupación, non asistir nadie aquí. Sei que había 2 personas, polo menos, sei que había 2 personas que por diferentes motivos non podían asistir, pero tamén sei de outras personas integrantes do partido da oposición que querían asistir, e a candidata, a primeira, a portavoz, neste caso María Pose, pois obrigoulles a non asistir ao pleno. Entón, pareceme unha pataleta de neno pequeno, aínda máis cando podeme corregir a secretaria, ou neste caso tamén o interventor, podeme corregir se estou mentindo, cando a normativa indica que se pode facer, que avisouse con 3 semanas de anterioridade. O pleno municipal é o maior organismo do Concello de Santa Comba e, sinceramente, parece unha pataleta que a población, os veciños e as veciñas, non só neste caso os votantes, os que decidiron votar fai 3 anos a este grupo político, sino aos máis de 9.400 habitantes de Santa Comba, parece unha falta de respeto non por outro día, non propor outro día, ou non asistir ao pleno municipal. Non vou falar máis deste punto. Creo que estou demostrando tamén que non estou entrando a contestar certas sandeces e certas mentiras que hai nas redes sociales, por desgracia, de perfiles falsos e periódicos digitales de dudosa procedencia, que se dedican ao sector que se dedican, pero estou dando respostas aquí, no pleno municipal, non facendo pataletas como fan outros que gobernaron o noso Concello durante 20 anos. Entón, vamos a empezar pola parte resolutiva. O primeiro dos puntos, a aprobación, data anterior si correspondera. Votos a favor? Queda aprobado. Vamos pasar entón ao segundo dos puntos, dar conta do informe do resumo anual do Ayuntamiento de Santa Comba, dos resultados de control interno que se establecen no artigo 213 do texto refundado da Lei Reguladora de Facendas Locais do exercicio 2025. Este punto vai nos por o noso concelleiro, Pablo. Hola, boa tarde a todos e todas. Aquí tenemos un informe da interventora que xa non está agora aquí, que era a Nora, a pesar de outros que vin, que votamos aos interventores do Concello, que non aguantan, pois podían decidir entre eles, pero o que ven a dicir este informe é simplemente, xa hai cousas que sabíamos, que estamos traballando nelas. Aquí fala de reparos suspensivos, máis de omisión de función de intervención. Isto máis ben dado polo día a día do funcionamento do Concello. Aquí fala de repetición de contratos menores, que sí que son legales os contratos menores, que non se pode facer con literación. Que se queres comprar según quería que había que licitar todo, ou ter unha plataforma para que as empresas que queiran presentarse nos comprar a través de por pedir unha cousa e por precio, pero iso ao día a día sería imposible. Tamén di o informe
aconsello facer RPT, que se está traballando tamén. Tamén fala de facer o tema das gratificacións e tal regulado, mas fala da necesidade de personal de intervención. Este é un informe que deixou a interventora aí antes de marchar, e bueno, que sí que hai que seguir traballando nestas cousas para evitar os contratos menores e sobre todo tamén os contratos que temos vencidos. Eses contratos, bueno, en moitos concellos están seguindo con eses contratos porque, bueno, ten un precio non acorde ao precio dos en día, e sacar esas licitacións hoxe en día incrementaría o mellor dos costes un 50%. Isto temos o caso da basura, que temos o estudio de costes que anda sobre 500.000 euros, agora estamos sobre 320.000 euros ao ano, así que se incrementaría moito ese tipo de servizos. Por iso, bueno, mentre que as empresas nos vayan prestando servizos medianamente ben, pois a maioría dos concellos evitamos sacar esas licitacións, non que, bueno, as intervencións sí que nos, con ese tipo de reparos, outras cousas como as obras do pozo ou tal, sí que eso xa se licita todo por cuantías e por tal. E o que viña dicindo o interventor, aclarar que, bueno, desde que entramos, viñan dous interventores, nada máis. Está Carlos, que ten a súa plaza, que pide unha comisión de servicios para o Consello de Contas, ten que, bueno, carreira profesional, máis por cercanía da casa. Depois veo Javier Ulloa, que está atrás un tempo estar aquí, reclamar, bueno, pedindo para Santiago. Ele tamén quería como reto profesional, máis económicamente moito mellor que aquí. Bueno, por mala suerte tuvo un problema de salud, bueno, porque está se recuperando. E agora outra vez Manola, que é a interventora de Outes, estaba aquí de acumulada, pois tamén para Santiago non ter que pôr unha cláusula de rescisión futbolista, porque non son dous interventores a parte de Carlos. E depois temos a Baristo, que, bueno, con moitos anos leva facendo as funcións de interventor secretario, cando hai unha baixo ou cando hai unha rotación. Nada máis. Vale, eu simplemente me gustaría complementar o que comentou Pablo, que o comentou perfectamente. Creemos que Baristo non nos vai a marchar, vale? Non creo que nos marche para Santiago, ou mellor a extensión e nada algo a volta. Pero, bueno, sí que é certo eso. Volvemos ao anterior. Uns meses antes das eleccións, vou a pasar a acción e vou esclarecer certos temas. Pero non é o momento. Están nos buscando, están dicindo sandeces, están dicindo mentiras. Non creo que Santa Coma queira un político que patalee seguido. O que queren é acción, obras, que se melloren servizos sociales, como va a facer co centro de día, e que atendamos a xente. Que eso se está facendo o mellor posible. Creo que se está vendo. Está se vendo independientemente do que cada persona decida o día de mañá. O que comentaba dos interventores, notas tamén nas redes sociales, etcétera, etcétera. Como claro, eso non se penaliza decir mentiras, pois damos empate sempre. Todo por medio de perfiles falsos, a cara non a dá, vale? E creo que a xente de Santa Coma están dando de cuenta. O sea, é un escándalo, é un auténtico escándalo. O dos interventores, tal cual dixo Pablo, temos un interventor fijo. Bueno, antes de nada, a intervención mas a secretaría son figuras do Estado, son figuras que ganaron as súas oposicións. En este caso Carlos, que levaba sobre 20 anos en Santa Comba, pois optou ao Consello de Contas como reto profesional, vale? E pois colleron 2 anos no Consello de Contas, vale? Despois veu Javier Ulloa, a mí xa a nivel personal pois un fenómeno, a verdad. Veu Javier Ulloa e decidiu vir para Santa Coma e chamou a alcaldesa de Santiago. Tiña unha necesidade, Goretti San Martín, e eu tiña que firmar. Podía non firmar tamén, pero eu entendo que para un interventor estar na capital de Galicia será como para un alcalde ser presidente da Xunta de Galicia. Entón, eso non o podes frenar. E despois veu Manola da acumulada. Veu Manola que esas mentiras que din no periódico digital, esas mentiras, o que queira pode ir ao Loureiro, pode consultar con Manola e dicir, olha, isto é certo, non, aquí non se votou a nadie. Entón,
Tuvo problemas outra vez Santiago, non tiña interventor, e chamou por segunda vez Goretti. Tamén lle dixe a Goretti, non chames 3 veces, que non che vou coller o teléfono. Entón, iso é por reto personal. Si basamos a política a oposición en mentiras, Santa Comba non avanza. Non avanza. E parece que somos conocidos por cousas que non deberíamos de ser, porque sí que temos moitos servicios, sí que levamos moitas actividades, e somos a envidia de moitos concellos. En outras cousas tenemos que mellorar. Pero, cando haxa unha oposición acorde, esperemos que dentro de 11 meses teñamos unha oposición acorde que participe, vale? Pois cando haxa unha oposición, Santa Comba avanzará. De todos modos, as mentiras teñen as patas moi cortas, confío moito en min a hora de min e no meu grupo, a hora de desmentir certas cousas, pero o que non podemos facer é perder enerxía e estar todo o día desmentido, non? Santa Comba, pois non merece eso. Tamén se falou dos contratos menores, para que sepades, a lei de Facenda, pois, en todos os concellos, obliga a facer contratos abertos, contratos maiores. O día a día é moi complejo. Vou a por un exemplo. Os contratos menores de servicios, o máximo son hasta 15.000 euros masiva. En obras son 40.000 euros masiva. Vale? Entón, según as normativas, o día de mañá lle van ter que dar unha volta, eu si quixera comprar, para comprar os tubos para canalizar augas, por exemplo, habría que sacar un contrato maior. Claro, pero ti estás facendo unha obra ou tes unha necesidade e non vas a ver os tubos que necesitas daqui a un ano. Para comprar as tuercas, e dende lienzo. É un material recurrente. Entonces, si que avanzamos no tema, por exemplo, os pellets. Os pellets sacouse unha licitación aberta, por qué? Porque sábese canto se gasta o ano e o máis justo é sacar unha licitación aberta. Co contrato da basura, vale, da recollida de basura, non da gestión, que é outro importe, xa temos todo preparado, pero non o podemos meter ahora porque ten un incremento que non podemos asumir de momento. O día de mañá sí que se vai facer e vais a mellorar. De feito, eu tiño moita aposta neso para mellorar a recollida de lonas dos gandeiros, que estamos mirando como mellorar próximamente, vais a facer, vale? E tamén os contenedores, cambiar todos os contenedores de núcleo a un modelo quizás máis urbanita, quizás máis moderno, etc. Son cosas que van ter que esperar e que se non facemos ahora, faremos no seguinte mandato ou cando correspondan. Está todo preparado, vale? E con esa moitísimas máis cousas. Falaremos noutro pleno dunha licitación que fixemos por primeira vez. Ahora, lanzo unha reflexión a toda a xente que me está escuitando. Por que fui a primeira vez na historia do Concello de Santa Comba o único equipo de goberno que sacou unha licitación para vender a chatarra, parecerá vos tontería, a chatarra que generamos en obras? Por que a primeira vez que se licita? Que se facía antes que a chatarra? Xa falaremos desto dentro de 2 meses. Son pequenas cousas que vamos guardando e van ter que dar explicación. Que se facía antes con ese material que se genera? 2.000, 3.000 euros o ano, etc. O que corresponde, ímolo saber ahora. Pois bueno, non o sabemos. Igual antes non se generaba, pero ahora vamos ca legalidade por diante. Vamos pasar entón ao seguinte 2 puntos, ao terceiro, que é o informe trimestral sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 15/2010 e período medio de pago, Real Decreto 635/2014. Isto quero facer un inciso antes de que pases por o noso concejal. Antes non se rendía cuentas no pleno desto, do período medio de pago. Nunca se rendiu. Empezamos a rendir nós. Transparencia, chamase. Por la zona onde vivo, na Alfonso Molina, chamase transparencia. Adiante, Pablo. Vale, como sempre, temos os informes sobre universidade, donde pagos realizados no período, dentro do período legal de pago, fixamos 17 pagos, por un importe de 22.879,85, por o período legal de pago, 862 pagos, por un importe de 792.809,56, no período medio de pago, realizouse 820.089,41 euros, un período medio de 116,23, en importe total de operacións pendentes de pago 1.413.139,78, que dá un período medio de pago dese pendiente de pagar de 91,79 días, que dá un período medio de pago do primeiro trimestre deste ano 100 días con 73 días. Isto hai que aclararlo, isto había moitas obras do POS que presentaron a factura, pero as certificacións de obra estaban mal, tardou a empresa en corregilas, e tan pronto as corregiu, mandouse a Diputación en 7 días ou así xa nos ingresar, porque desde que cerrou o primeiro trimestre hasta
hasta o día 12, que se acarretado, a maior se pagou 1.092.000, casi 1.100.000 euros que había así de obra do ano pasado que tenían ese problema, por eso se incrementou esos días. Nada más. Vale, nada, mencionar, repetir o que dixo Pablo. O período medio de pago non reflite o que realmente estamos facendo desde hoxe. Seguimos mellorando neso, vale? Hai que mellorar máis. O ideal é que unha empresa cando traballe lle pagues en 15 días ou en un mes máximo. Eso pode non aguantar. Temos que seguir mellorando, ímolo a facer. O que comentaba Pablo das certificacións, todos vedes que se están facendo obras actualmente, falarei en robos e preguntas, farei unha reflexión deso tamén, se non me despisto, dos riegos que se fan, que non están gustando, dos aglomerados, a todos nos gusta máis o aglomerado, da obra da plaza, da obra dos vestiarios do Fontela, que non había vestiarios antes, fixemos 3 novos no Fontela para dar cobertura a máis de 250 familias, a obra da calle Pontevedra, e a obra que se fixo en Guisande, etc, etc, estou me olvidando, as que van vir ora na Pereira, en Vilamayor, etc, en Barbeira, bueno, temos máis de 20 obras para facer ora tamén. Pois esas, a maior parte son obras do POS, dos plans de obras e servicios da Diputación. Eu refiero isto das certificacións. Ti cando vas facendo unha obra, hai obras de 300.000 euros, vale? Que ningún contratista ou moitos contratistas pequenos non aguantan de facer toda a obra e despois cobrar ao final. Entón, aí están as certificacións. Ti tan pronto vas traballando, ole, fa unha parte de obra, o director de obra certifica e despois abonas. Vale, abonas esa parte. Pois, si que hubo problemas nas certificacións, ou problemas dos cal eximimos ao Concello, vale, dos técnicos, eximimos aos técnicos, entón, hubo problemas, certificáronse mal e non se puderon abonar. O sea, non é cousa do Concello, vale, aí o contratista, pois, entendo que lle ponía as pilas ao director de obra, pero, bueno, iso é unha figura externa. Nós bastante temos con apandar cos problemas que facemos nós. Entonces, bueno, solucionanse e vaise mellorar o período medio de pago tamén. Eso foi un destes problemas aparte de que hai que generar máis e gastar menos, ou así. Xa é a principal lei. Ter un equilibrio entre o que ingresas e o que gastas. Todos os políticos queremos gastar para chegar a esas peticións que nos fan os veciños. Hai que ter un equilibrio, pouquinho a pouco, e sobre todo invertir no realmente necesario. Vale? Pois neso estamos. Vale, vamos pasar entón ao cuarto dos puntos. Desta volta vou nos por eu é ratificar e tomar coñecemento do decreto de alcaldía número 670/2026 do 24 de abril do 2026 referente á aprobación do proxecto correxido da obra de mellora de viarios nas parroquias de Castriz, Vilamayor, Freixeiro, Bazar, Esternande e Padreiro do POS 2026. Como lembrades, xa presentamos o plan de obras 2026, máis de 700.000 euros de obras, o inicial, vale? En tres proxectos que eran máis de 30 obras diferentes, obras pequeniñas, máis grandes, bueno, intentando pois, chegar a moitos núcleos e a xente que vexa un pouco de actividade, polo menos en cada núcleo, ainda que en tan corto período de tempo é complicado, pero hai que intentar chegar. Entonces, presentamos os proxectos aquí, tamén presentamos proxectos do POS complementario, outras obras, pero centrándonos nos proxectos do inicial. Este en concreto, desde a Diputación, mandaron facer unha serie de correccións. As correccións mandanllas facer o que fai o proxecto, vale? Neste caso, o ingeniero contratado. Estas modificacións son meramente formales, non cambian nin o orzamento, nin cambian a distribución das obras, nin cambian a ejecución das obras, vale? Simplemente mandaban aportar máis planos sobre a señalización e para onde iban ir as aguas, etc. Entón, aportáronse e hoxe ímolo ratificar aquí. Entre as obras que se poñen aquí, xa me avisaron os concelleiros que non as explicara todas, sino que a mí me gusta, xa se explicamos en febreiro. Bueno, este é un dos proxectos que se fan 3 obras importantes en aglomerado, en Frieiro, no núcleo de Frieiro que está fatal, a carretera de Boimente, no núcleo de Padreiro fai a mitad, é un núcleo moi grande, vale? Tamén se fai unha obra bastante boa alá en Vilamayor, en aglomerado, ali no núcleo de Recareiro, olvidado durante moitos anos, en Freixeiro concretamente no núcleo de Abeleiras, apostamos tamén por eses núcleos que quizás non den rédito político, pero, bueno, ainda que sean 12 veciños, terán dereito tamén a ver algo, ainda que non sea no primeiro mandato, pois no segundo que este.
Tamén hai dúas obras pequeniñas en San Salvador, pequeniñas, tamén hai dúas obras pequenas en Esternando, unha zona que quedou sin aglomerar, dali de dúas familias, son 380 metros lineales que se van aglomerado, e tamén en Bazar dúas pequeniñas obras. Isto é do post-2026, cando se vai a ejecutar? Dios dirá, vale, pero si queremos ser un pouco objetivos, basándonos na experiencia que temos, a día de hoxe estánse ejecutando as obras do post-2025, a día de hoxe, vale? Numerosos riegos que se están facendo na zona de Arantón, na zona de Santa Sabiña, na zona de Cícere, tamén obras de aglomerado en San Cristóbal, numerosas obras que van a vir ahora en Barbeira, o que comentaba antes, tamén Vilamayor, etc. Entón, estánse ejecutando a día de hoxe. Que quere decir iso? Aprobaronse en febreiro de 2025 e estánse ejecutando, vale, casi un ano despois, ou un ano e pouco despois. E iso sí que me gustaría a xente que lle gusta o tema da política, o tema da gestión, para sacar conclusións propias, non do que escuitan por aí. Isto é como cando abres un artículo de prensa e te quedas co que di. Oye, ten un pouco de capacidade de análisis e lee ao contrario tamén. E despois saca un resumen de todo. Si non, ao final non vas a ter unha opinión crítica, unha opinión clara e constructiva. Vale, entonces, é iso que vos comentaba. Fijadevos noutros concellos. Hai concellos que a día de hoxe están ejecutando obras do pós-2022. De feito, nós acabamos de ejecutar ahora unha do pós-2022, heredada. Vale, entonces, as que estamos facendo creo que é unha boa gestión. Iso tamén depende de técnicos, neste caso tamén de Baristo, que é o técnico que leva os plans de obras. Bueno, depois tamén depende de cousas que, como o informe sectorial, as augas de Galicia ou o patrimonio, que se nos escapan. Aí, bueno, podeche pasar, ou correccións que teñas que facer, como estamos facendo. Entón, bueno, iso é o que hai encima da mesa. Corrixen este proxecto para que volva ao pleno da Diputación. Ten que volver ao pleno da Diputación, verdad? Sí. Vale, despois empezar a contratar. Todos somos políticos aquí, obviamente a mí interesa que se faga antes de pedir o voto. Vale? Vamos a ser sinceros, é realista. Pero, máis importante que eso, como xa saben que se van a facer, vale, máis importante que eso é facelas ben. E sobre todo ter memoria, porque neste concello tense asfaltado chovendo 2 días antes das eleccións. E depois, pasa o que pasa. As obras hai que facer ben, a xente é comprensiva, sempre que fagas pedagogía, vale? E sempre que expliques, pois certas cousas. Non sei se tens algo a comentar aquí, creo que foi bastante rápido. Vale, vamos a pasar a votar. Votos a favor? Queda aprobado. E vamos a pasar ao quinto dos puntos desta parte resolutiva. Esta obra sí que me fai especial, quizás ilusión, de parece que non, a xente dirá que postureo, pois a min sí. Por qué? Porque, neste caso Anualia tamén, porque Freixeiro sí que foi unha parroquia bastante olvidada, vale, durante moito tempo, e luchamos bastante. Isto non é unha obra do POS, isto é unha obra dunha subvención nominativa que se conseguiu, vale, levamos varias neste mandato, e explicarase dentro de uns meses, cando corresponda, porque antes non se conseguía ninguna subvención nominativa, e porque ahora se consigue, porque igual hai que coller o coche, ir a Coruña, ir a Santiago, vale, e moverse, e sobre todo, a veces trátase moito tamén de provocar certas, bueno, pois de estar onde hai que estar no momento que hai que estar, para pedir, vale? Entonces, eso sí que se conseguiu. Conseguironse casi cerca de 200.000 euros da Diputación da Coruña, vale? Para facer a ansiada carretera que vai desde Carboeiro hasta Mezóns, vale? Métese tamén nos ramales de Carboeiro. Probablemente hubiera outras agrupacións ou noutros sitios que cortaran en Portochán. Por que? Porque en Carboeiro viven 2 familias. Pois non, hai que chegar hasta o fondo e hai que dar cobertura no mínimo período de tempo a máxima xente posible. É unha obra tamén en aglomerado, que se fai en aglomerado. É unha obra que ten un coste, isto é a base de licitación, vale? Despois pode haber baixas cando concursen as empresas dentro de 6 meses ou cando corresponda, pode haber baixas económicas, vale? Entonces, o valor estimado da obra é de 245.227 euros, IVA incluído, vale? Probablemente haxa algunha baixa económica. Ojalá se consiga ejecutar tamén antes das eleccións, pero se é unha realidade, isto, pase o que pase, cando se firma o convenio, ten que ir a pleno da Diputación, hai que firmar o convenio, aí sí que sacaremos a foto, será o presidente da Diputación ou quen corresponde. Entón, se todo vai ben, ao mellor nun ano, pois está ejecutado.
Entonces, o valor estimado eso son 245.227 euros IVA incluído, co IVA xa son 42.560 euros, 0,06. E a aportación que fai a Diputación da Coruña é a máxima nas subvencións nominativas. O máximo que poden dar é o 80%. Entón, a Diputación conseguimos 196.181,60 euros a Diputación da Coruña e o Concello de Santa Coma fai unha aportación de 49.045,40 euros. É unha obra curiosa tamén, porque hai outras carreteras que están moi mal. Agora mesmo estou pensando en non a temos proyectada. Estou pensando na que vai de Xero a Couto. Iso dá pena. Dá pena, pero claro, non damos chegado a todo. Estamos en corto período de tempo, vale? Os que se fagan facelas o mellor posible, e se temos erros, obviamente, pediremos perdón. E intentaremos mellorar. Entón, é unha obra curiosa tamén, por qué? Porque a día 2 estamos bacheando con recursos propios na zona de Fontecada, próximamente intentaremos ir ao largo do mes de xuño á parroquia de Freixeiro, pero que esa carretera casi que non vale para bachear. Por qué? Non é, ten baches grandes, os baches gordos é os que podemos bachear cos nosos recursos, vale? Obviamente é mellor cortar, vale? Igualar o bache, etc, como me di moitos que fan en Suiza, é verdad, vale? Pero estamos falando de carreteras que están en riegos e imos pasar aglomerados, vale? Non é tan fácil, además que ningún concello ten os mecanismos a non ser que contraten unha empresa. Entón, que podemos facer nós? Bachear o máis gordo, e os baches que son pequenos, iso é moi complicado de bachear porque despega, vale? Entón, é unha obra nova que hai que facer de cero. Tamén, digo porque igual hai algún que non lle gusta, quizás poñamos algún badel tamén por ali, porque unha vez arreglemos a carretera, van a andar embalados, vale? Hai xente que non lle gustan, pero vanse por hora tamén uns ali, unhas bandas, tamén ali na carretera que vai de Sabo a Vixalto, pois que algún me critica, na carretera que vai de Santa Coma a Lón, que despois vai a Ponte do Loureiro, vale? Iso é apoteósico, levamos pedindo moito tempo, xente vai embalada, imos embalados, vale? E igual tamén se pon unha aquí en Santa Coma, na calle Lugo, vale? E sobre todo, xa tuve varias reunións tamén ca policía, non me vai temblar o pulso, vale? De certos movimentos que estou vendo no núcleo cos coches. Eu tamén fui un chaval xoven, ainda son, sou feito un yogurín, pero andamos embalados, non sei que tanta prisa temos, vai haber unha desgracia, e depois imos lamentar. Entón, a policía local ten que empezar, que levo facendo moito tempo, e quizás teñamos que acentuar esos movimentos. Temos identificados a 4 ou 5 coches que, además, que conozco personalmente, hai que ter cuidado co que se fai en todas as carreteras e tamén no núcleo. A veces imos demasiado rápido e un día vai haber unha desgracia. E para iso temos que estar tamén o Concello para avisar, se se pode, e se non se fai caso, para sancionar. Vale? Que é o primeiro que buscamos, a seguridade. Entón, ao mellor, non é que sea seguro, pero na calle Lugo tamén pomos unha banda e estudiaremos ubicadas en máis sitios. Non imos entrar a valorar que cando se fan aglomerados non fan ruido, cando están facendo a carretera, e cando se ponen bandas de plástico sí que fan ruido, xa tuven que retirar de varios sitios. Hai que buscar unha ubicación que non sea cerca das casas. As bandas de plástico cerca das casas, iso é, non durmes. Ou tes un soño moi profundo, ou non durmes. Vale, bueno, relativo a esta obra... Vale, eu creo que está todo mencionado. Bueno, falando de Freixeiro, é unha obra que está proyectada para Freixeiro, vale? Temos dúas obras máis importantes, ojalá as temos ejecutado para Freixeiro. A que mencionaba con anterioridade, que é máis pequeniña en Abeleiras, e despois tamén temos o núcleo de Castro, vale? Unha obra bastante importante, de importe máis ou menos sobre 70.000 euros, é unha obra dun núcleo dos máis grandes de Freixeiro que vai dar solución a numerosos problemas. Entón, bueno, por todo o que vos mencionei, resolvo o seguinte: solicitar unha subvención nominativa a Diputación da Coruña para proxecto municipal e cofinanciamento que se indica nesta tabla, o que mencionaba con anterioridade. 80% da aportación fai a Diputación da Coruña, 196.181,60 euros, e o 20% restante o Concello de Santa Comba, que neste caso serían 45 euros, 40 céntimos. Segundo punto, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos para
a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro punto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos. Cuarto punto, solicitar á Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras mencionadas no apartado. Punto quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento desta actuación. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achégase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do importe. Sexto punto, autoriza a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Agencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social, nas que se acredite que o Concello está a corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E sétimo punto, dar conta ao Pleno da Corporación deste Concello na primeira sesión que se celebre para o seu coñecemento a ratificación desta solicitude tamén a comisión informativa que corresponda. Antes de pasar a votar, non sei se a nosa concelleira que luchou moito por esta inversión, eu tamén, non vai levar os méritos que son. Non sei se queres mencionar algo desta inversión. Non. Gracias. Vale, vamos pasar a votar, agora non votes en contra, te conto. Votos a favor? Vale, queda pronto. Vamos a pasar entón. Bueno, isto é meramente un trámite, porque sabemos que non hai moción. Bueno, na parte resolutiva, nós non presentamos ninguna moción, a non ser que algún concelleiro. Vale, perfecto. Pasamos entón a parte non resolutiva, tampouco presentamos moción. Pasamos entón ao segundo dos puntos, dar conta dos decretos da Alcaldía do número 428,2026 do 16 de marzo do 2026 ao 823/2026 do 15 de maio do 2026. Actas de Xunta de Goberno Local ordinarias do 24 de marzo do 2026, 14 de abril do 2026 e 28 de abril do 2026 e tamén do 12 de maio do 2026. Este punto de dar conta dos decretos, depois din que non hai traballo, deixamos un... Todo o que se fai no Concello, casi todo, pasa polo ordenador do alcalde, neste caso, polo meu ordenador. Eu firmo se procede, ou se non procede, non firmo. Entonces, está o traballo que se fixo nos últimos meses, papel hai. Vale, entonces, o traballo da oposición, eu entendo que o traballo da oposición é fiscalizar eso. Ou se non están aquí para fiscalizar. 2.321 votos. 2.321 votos. E había xente que quería vir ao pleno e se lle prohibiu. Entonces, xa que non tuveron esta ocasión, están tan enfadados, daqueles o dixeran, o fixeran con anterioridade, o día anterior, O día anterior cambiaban un pleno, non consultaban, e ti si pode salir do traballo ese, se non, non. Pero bueno, como nós non somos así, sí que me gustaría que van a escutar este pleno, Isto vai a salir nos perfiles falsos en ese periódico digital de dudosa procedencia, isto vai a salir. Entonces, gustaríame que, se teñen algunha dúda, si van a ler estes decretos, vale, ou como digan na seguinte sesión plenaria, ou que me entreguen un escrito que as dúdas que teñen e resolveremos, vale? Sei que non o van a facer, pero aí lle lanzo este reto, vale? Pero, para facelo, primeiro hai que ler e saber interpretar isto, dudo que o fan, vale? Vamos pasar entón ao último dos puntos, rogos e preguntas, non sei se algún concelleiro quere aportar algo. Vale, eu sí que quero facerme un rogo quizás a mí mismo, foi curioso, que é unha reflexión, porque creo que Santa Comba nos toque no núcleo, non, creo que isto é objetivo, hasta din eles, é objetivo, están facendo máis obras que nunca. Nunca se viviu nos últimos anos tantas obras xuntas, de feito, a día de hoxe están facendo 14 obras xuntas, vale? Que non nos toque no noso núcleo, bueno, pues non nos toca, tocarnos o día de mañá. Eu simplemente quero facer unha reflexión sobre que un dos criterios que seguimos e que dixemos na campaña, que é o uso do aglomerado ou o uso dos riegos, vale? Para que non o entenda. O aglomerado, ese asfalto quente, que solemos meter 5 centímetros, vale? Estamos dándolle prioridade aos núcleos poblacionales. En todos os núcleos que fixemos nós, cos nosos proxectos, estáse aglomerando, vale? E despois, algunha carretera tamén se está aglomerando,
vale? E hai outras que tristemente se están botando riegos. Por qué? Porque os riegos é pola economía, hai non que decir, é pola economía, porque costan entre 2 e 3 veces máis, vale? Iso non quere decir que no seguinte mandato podamos facer tramos como na Sesteiga, vale? Como a carretera que vai de Guldrís aos Picotos. Tamén é valorando que se invertiu por ali. En Guldrís, aglomeramos todo o núcleo de Guldrís e foron 100.000 euros. Unha carretera de case 3 km de Guldrís aos Picotos, comento tamén porque a miña concelleira, por lo mesmo está co teléfono, outro día discutín con ela porque criticou algún veciño. Pero que o que ten que explicar é que son riegos. Mellor ou peor votados, vale? Pero son riegos. Quero facer unha reflexión. Hasta que entramos nós regábase todo e non había problema ningún. Eran todos riegos, ou casi todo. E non había problema ningún. Temos un concello veciño, que non vou decir o nombre, que eu creo que na súa vida aglomeraron, só botan riegos. Os riegos son máis económicos, pero duran menos. Vale? Confiad en nós, cando podamos, iremos proxectando para aglomerar. Veso aquí unha muller do Loureiro. No Loureiro aglomeramos. Antes estaba riegos. Vale? Creo que hai unha persona aquí do Busto. Aglomeramos todo o Busto. Aglomeramos Armán, Cubelo de arriba e Cubelo de abaixo. Alucinaba Manolo, electricista, de Cubelo de arriba. Ai, hai que se aglomerar? Pois claro que sí. O que se pode, sobre todo dando prioridade aos núcleos poblacionais. Eu, se teño que pedir disculpas, pídoas e pedireinas, en os mítines e nas reunións que fago. Pero, collemos un concello, que as vías de comunicación tan deterioradas, que ou regas, ou non vas poder facer nada ali en 4 anos. Vale? Entón, iso cae encima da mesa, intentaremos mellorar dentro dos nosos recursos, e sobre todo non por ser celoso de que aquí se fa unha cosa e aquí a outra, sempre é con un criterio. Vale? Intentaremos chegar, creo que estamos demostrando. Algo máis a comentar? O que? Acabou o pleno, Sí, acabou o pleno. Nada a comentar? Vale, pues levantamos a xón, moitísimas gracias. Moi fácil.